aproximación. Era sobre o borrador do Real Decreto de Autoconsumo. Por iso contiña cousas que contiña o borrador do Decreto de Autoconsumo. Por favor, se cada se lle escapou ler eso. Despois, non é certo que as estén exentas da solicitude do, da conexión, do punto de conexión, as de menos de 10 kilovatios. Están exentas do coste, non da solicitude e do, do proceso de trámite administrativo. Eso non é certo. Do estudo. Por outra, bueno, pero non están exentas. Señor Santos, apaga o micrófono, por favor. Entón non hai procedimento administrativo simplificado. De feito, as comunidades autónomas que o tiñan elaborado, pois agora non poden utilizalo. O sea, claro que se incumple a directiva europea. Non atenta, digo o Consello de Estado que non atenta. Non é certo. Non é certo. Claro que non cumple. Non hai un procedimento administrativo simplificado. Non hai ni siquiera ninguna valoración positiva dos efectos causados pola xeración distribuída e polo autoconsumo. Non o hai. Se penaliza o autoconsumo en vez de fomentarse. E, polo tanto, claro que vai en contra das directivas. E, por último, vostede xa está ben da herencia do Partido Socialista. Quen fixo a lei de 1977 do sector eléctrico? Máis que o señor Aznar, que iniciou eso e a privatización de empresas eléctricas. Vostedes non teñen ninguna, igual que tampouco cando falamos da burbuña inmobiliaria, o Partido Popular non ten nada que ver, a mí que me registren. Home, eso non é moi creíble, non é moi creíble porque vostedes estuveron no mismo allo. E a diferencia, señor Santos, é que vostedes sempre cargan os costes contra os mismos e sempre salvan da queima de recortarlle aos mismos. Vostedes non lle meten tixeira nunca as grandes empresas, fan recaer os costes na maioría da sociedade. E na reforma eléctrica, o mismo. Por que sigue sin contestarme? Por que? Por que vostedes non lle tocan nada a sobreretribución da gran hidráulica e da nuclear? Por que sempre cargan contra renovables e por que sempre responsabilizan dese déficit de tarifa a renovables? Sempre, sempre, sempre e nunca. E estamos pagando millóns, miles de millóns as empresas por producir con tecnologías que obteñen beneficios de ata 500%, e vostedes caladiños. Esa é a realidade. E a realidade, señor Santos, é que claro que estaba paralizado o sector. Estaba paralizado o sector desde que vostedes amenazaran con impoñer o imposto sol. Igual que agora, as exencións do imposto sol, as pequenas exencións do imposto sol, tamén van a retraer, porque unha instalación que a medio e longo prazo como esta provoca unha inseguridade na xente de que vostedes esa disposición transitoria en calquer momento a vayan a derrogar. Remate, por favor, señor Sánchez. E entón queden sin esa excepción. En vez de ser o revés, de que o decreto tiña que excluir eses costes e como excepcións, en tal caso, poñer, incluir eses costes, que é un enfoque ben diferente. Moitas grazas, señor Sánchez. Pasamos a seguinte proposición non de lei, documento 44.870 do Grupo Parlamentario Mixto sobre as actuacións que debe levar a cabo o Goberno Galego.